dar unha saúda moi especial e agarimosa de parte do Comité Cidade de Emerxencia da Ría de Ferrol a todas as persoas que acudichedes hoxe a esta 7ª marcha. Lembrar que precisamente esta marcha xurdiu e naceu ao seguinte ano de que toda esta xente da Asociación de Veciños de Meá e máis xente veciña do Concello de Mugardos se fecharan para protestar e intentar impedir que esa monstruosidade comenzara a funcionar, e un ano despois comenzamos a facer estas marchas que hoxe é a 7ª e que se dan unhas circunstancias moi especiais porque nos últimos meses vivimos non só a sentencia do Tribunal Supremo que nos ratificaba na nosa posición de que esta instalación era ilegal, senón tamén porque por primeira vez o problemática, o tema de Reganosa tivo cabida dentro do Parlamento galego e asistimos á defensa da nosa cuestión, da nosa problemática contra esta amenaza que vivimos todos os días, a defensa dentro do Parlamento galego daqueles postulados que levábamos defendendo desde o ano 2000. E tamén vimos como os grupos políticos se van movendo cada vez máis cara ás nosas posicións, porque a situación de Reganosa cada vez é máis clara. Por que naceu? Por que funciona? E a quen beneficia cada vez é máis clara. Eu vou a decir dúas cifras, aínda que lle dixen a Humberto que eu nunca decía cifras. El díxome unha, lembralle a xente, díxome o compañeiro Humberto, lembralle a xente os 60.000 euros que o Grupo Tojeiro deu ás finanzas ocultas, as finanzas B, as finanzas en negro do Partido Popular. E dille a xente que seguramente non serían os últimos euros, nin os primeiros nin os últimos, que teríamos que facernos con toda a financiación ilegal do Partido Popular para saber cal foi o pago que o Grupo Tojeiro e outros promotores como Caixa Galicia ou Caixa Nova pagaron a este partido para facilitar esta ilegalidade e que esta ameaza siga en pé. Pero tamén recordar outra cifra que empeza por 6, que son os 61 millóns de euros que todos os anos salen dos nosos petos, saen dos cartos públicos para seguir mantendo ese despropósito. Todos os anos unha planta de gas ilegal, innecesaria, nos sale carísima nun momento de crisis económica onde se dice que esa planta non hai que fechara para defender os postos de traballo. Pois ben, o mismo día que estábamos no Parlamento, os traballadores e traballadoras de Megasa estaban a reivindicar ali tamén que non se fechara a súa planta, a planta de Megasa, e algúns traballadores se reían con nós e nos decían: mamaíña, canto traballo habería para Megasa desmantelando ese despropósito, canto traballo para Megasa e canta ferralla para aproveitar e para dar riqueza en outra parte. Entón, nos animamos a que sigades loitando con nós, a que sigades insistindo que isto hai que paralo, non só porque é unha ameaza para a nosa vida, senón que é para unha ruína para a ría, non só por a cantidade de toneladas de auga que todos os días saen esterilizadas para a ría, senón que tamén tanto Forestal do Atlántico como Reganosa sabemos agora que teñen unha licencia para verter a ría diariamente moitas toneladas de aguas pluviais que superan no inimaginable o índice de publicidade que hai aquí nesta zona de Mugardos. Polo tanto, estamos baixo a sospeita, estamos perseguindo, investigando que é o que se verte aí, ademais desa auga esterilizada dos condutos de Reganosa. Que é o que verte aí, Forestal do Atlántico e Reganosa? Que veneno máis están todos os días vertendo na nosa ría? E con eses 60 millóns de euros anuais, cantos postos de traballo se podían criar aquí na ría, canta riqueza podría xerarse, e non nunha planta que xa digo que é innecesaria, que está baixo os mínimos técnicos moitas veces ao ano, que non é máis que un almacén de gas, que non é máis que un niño de corrupción política e económica. Polo tanto, vamos continuar esta 7ª marcha, pero vamos a continuar, animádevos a vir con nós cada vez que hai un gaseiro, as concentracións,
que se convocan por parte do Comité Cidade de Emerxencia, acompañádevos nas nosas manifestacións e acompañádevos na nosa actividade contra este despropósito, porque estamos defendendo a ría e estamos defendendo a vida e estamos defendendo este ecosistema, esta parte do planeta que nos toca habitar e que, como nós formamos parte del, nos vai tamén a vida nela. Entón, moitas gracias e adiante.